Ramón. Berto. Ay, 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 ay. Oi, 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 oi. Churras, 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 churras. Ti, sai do curral, teño algo que contarche. Teño unha grande preocupación. Ramón. Sí, xa me enteré que te andabas buscándome. Parincho unha vaca, o que pasou? Non ten nada que ver con ningún animal. É pola xestión do monte comunal. Non quedan carballos nin ningún castiro. Oh yeah. Iso ben cho seu eu que non van quedar. O que non sei é por que o tomas a mal. Imos poñer todo o monte a alcoholitos. Eucaliptos. Eu non quero ver no monte eucaliptos, que non son da terra, gustan meus castiros. Te dan a leña que mellor quita frío. Alcoholitos, non é mellor madeira ca dos alcoholitos. Hombres que medran pronto e son ben bonitos. Déixate de historias, pensa nos cartiños. Non quero estragar a terra con eses plantíos. Para facer os magostos imos ter que ir ao chino. Ir ao chino, ir ao chino, ir ao chino. E para apañar zarrotes, dime a onde imos. Faremos como os da cidade, saltar as fincas dos veciños. Iso os do povo sábeno, importanos un rábano. Non me serás vegana, non. Non, o que vou ser vegano. Mira que os castiñeiros cartiños non che dan pra facer a festa que despois hai que pagar gar. E desmeten as zocas e non vos nos queren levar. Que non che compro vencer desas variedades. Despois pegache risa que nin pa leña che valen. Moito caramelo has ter que chupare. Chupito, chupito, pase, pase niño. Ímonos enchendo, pouquiño, pouquiño. Non lle des a cabeza que non merece a pena. Pensa como nos engordar a carteira. Chupito, chupito, pase, pase niño. Ímonos enchendo, pouquiño, pouquiño. Non lle des importancia que iso non é nada. En 25 anos cambiará a cara. Eucaliptos. Eu non quero ver no monte eucaliptos, que non son da terra, gustan meus castiros. Te dan a leña que mellor quita frío. Alcoholitos, non é mellor madeira ca dos alcoholitos. Non ves que medran pronto e son ben bonitos. Déixate de historias, pensa nos cartiños. Non quero estragar a terra con eses plantíos. Para facer os magostos imos ter que ir ao chino. Ir ao chino, ir ao chino, ir ao chino. E para apañar zarrotes, dime a onde imos. Faremos como os da cidade, saltar as fincas dos veciños. Eucalitros, imos poñer todo o monte a eucalitros. É o día da festa rifar un cabrito. Imos traer ao combo e a suavecito. Unha costa dorada. Chupito, chupito, pase, pase niño. Ímonos enchendo, pouquiño, Para pouquiño. facer os magostos imos ter que ir ao chino. Ir ao chino, ir ao chino. Chupito, chupito, pase, pase niño. Ímonos enchendo, pouquiño, Faremos pouquiño. como os da cidade, saltar as fincas dos veciños. Eucalipto. Eso, eso. Chupito, chupito, pase, pase niño, ímonos enchendo, poquinho a poquinho. ¡Hey! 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 Chupito, chupito, pase, pase niño, ímonos enchendo, poquinho a poquinho. ¡Hey! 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 Chupito, chupito, pase, pase niño, ímonos enchendo, poquinho a poquinho. Tache con este licor, Ramón. Pero, ¿de qué? De alcoholitros. ¿Cómo? De alcoholitros. Ah. Che pás? Follose por outro sitio, o que? A ver, como se pon o tabaco no quick slot? Moi boas. Quería ver se collía, porque fai cuestión de 15 segundos estaba o Caine cantando e quería ver se podía metelo en directo, pero non tiven sorte. Así que moi boas a todos.
Culturizando, culturizando. Como estades? E aquí voltan os odiosos 68. Porque vos o queredes. Dicer, a culpa vosa, a mí non me miredes. Se estades... E que imos facer hoxe? Estades arrancando o tren sin avisar. Hostia, acaban de invitar á destilería. Sí, nos acaban de invitar a todos, creo. Porque a mí también me salta. No sé por qué me acabo de pasar por el este se busca. Hai alguén por Aquí aquí? estaba intentando matar porque teño moi pouca vida, pero Pero que estades facendo un duelo no tren. Sí, sí, por supuesto, hostias. Ok. Pero, a ver, señor, voy a explicar unha cousa. Usted pense que montar no tren. O meu personaxe creo que non está procesando un tema e é que se ten que montar no tren. Vale, pero por aí ven Perdigón. Non sei por que sabía que ias facer iso. a ver, quería disparar ao tren. Pois xa parei o tren. A verdad non, que se mata o músico. Hostia, espera, que va. Na súa cabeza era espectacular. Pero como se frena? Aí. Ya está, tren freado. No, ¿por qué me acabo de quedar bugueado en esa mini costa? ¿Qué cojones? Bueno, todo isto que imos facer hoxe exactamente. Ah, non sei. Así, por poñer un pouco de contexto. Boa xa, boa xa. E sabes que? Hoxe imos introducir al Caine na vida do cazarrecompensas. Por que? Que sinta a auténtica experiencia Red Dead. A parte de duelo no tren, queres decir? Sí, sí. Entón precisamos ir a... Precisamos ir a Tarmadillo, máis ou menos. Pero- Ou no seu defecto... Ah, non, a Tarmadillo non. Armadillo non Vos es... preferides ir a Armadillo ou Tumbleweed? Que quedan máis cerca. Realmente estamos a metade de camino de cada un. Pois vamos a... Cara onde vai o tren? Cara a Armadillo? Penso que vai cara a esquerda, así que a Tumbleweed. Pois- Se poñe esta marca vos sabedes. Sí. Pero non me vades o tren, cabróns. A ver. Veña, dalle. Como se chama? A marca donde a puxeches? Puxen ao noso oeste, penso. Ao noso oeste. En Armadillo. Iso é ao leste. O sea, vamos para Tumbleweed. Sí. Vale, pois... Vale. Aquí. Hoxe, veredes que todos temos unha skin de banda maravillosamente profesional, de bandido moderno, totalmente en desacorde con o noso xeito de xogar, pero Que? non pasa nada. Un bombín. Xa empezamos. Vale, non contaba con pasas iso. Acabo de prenderlle lume a algo. Ten que estar quedando un plano bastante curioso. Un segundo que teño que coller esta chamada, sinto moito. De verdade. Pero coña en directo, joder. Por que non te estou dando? Aí. Non sei, porque es malo. Este Arcaine.
Duro. Así non hai xeito. Cántame como Monso sigue intentando con todas as súas forzas aí, como con intención de que de verdade me pode matar. Que pode ser que pase unha vez cada 5 veces. A ver, parade de facer dalos no tren, porque senón... Como chegan? Penso que non, ainda non. Non queda pouco xa. No teño claro de todo. Ah, coño, que nos estamos pasando. Wait, parado o tren, parado o tren. Quen vai o mando? Ninguén. Parecido, sí. Vai de naf. Como sempre. É máis perigoso todavía. Podería quitarlle o bombín de aquí? Por que hai un inimigo aquí? Están perseguindo alguén. Andamos a tiros dun tren, sería normal. Que o tren non pasa exactamente por Tumbleweed. Este tren parará en Tucumcari. Si non está fancy as fuck. Pode ser, non sei. Bueno, señor, teño unha petición para vostede. Cédame o seu cabalo. Pero teño un glitch. Ahora se sé. Pero que acabas de facer? Eu? Onde vai ser a un tipo sen usar a soga? É que o tema é que se uso a soga o cabalo fuxe. Pois tira a soga ao cabalo. Dices, non é Sería- coño, que podes tirar a soga ao cabalo. Si, así podes domesticar cabalos salvaxes, eso lembro. Tucutu. Hostia, hubo polvo camiño? Non, se me pasei. Vale, isto como carallo se facía? Fusitivos legendarios. A ver, outro día, como se di? Alcaña Hostias. pisaba pasta, non? Hostia, morrocho cabalo. Creo que sí, pero por sorte non era o meu. Ah, bueno. Vale. Grande Horse. Vamos a por los positivos lendarios, pues veña. A ver un momento. Que vou facer que non se lle mire isto aquí a Dinaf. Grand Theft Horse, efectivamente. Ah, porque se ve o... o tema da fiesta. Sí, listo. Vale. Ah, Barbarella Alcazar. Bárbara Alcazar. Por certo, que tal está de audio, xente? O sea, a eles escoitase ben e todo iso. Let's see. She came over this side of the San Luis with a bunch of men, Del Lobos for the most part. And there ain't been no Un malo máis baixo, pero ben. shed since. Vos vou subir un chisco. Vou subir un chisquiño. Unless you're real delicate, Aí. I would expect a confrontation. Encántame a cara de with this concentrados que teñen ahora mesmo Alcaína e Dinaf. Porque lles interesa a historia, joder. Buf, eu estou me acordando desta movida. Estou me acordando porque os americanos non poden pronunciar ben Alcázar. Godfoot Bridge. Pois con isto nos imos sacar unhas pelas e Alcaína se vai gañar. Tamén están me dando ganas últimamente de xogar a historia do xogo este. Pero a historia rollo o Red Dead Redemption 2 offline ou a historia do online? No, offline. Ah, Non sei, a min digo, nin fu nin fa, no sentido de a ver, está guai o xogo en sí, pero a historia me parece un pouco
típico xogo de Rockstar de todo se resolve a tiro limpio, tampouco ten mellor historia. Que está moi ben feita, moi ben narrada e todo o que ti queiras, pero considerando que o protagonista xa me parece un gilipollas que flipas, pois... Que? Non é carismático o protagonista? Sí, Por detrás. Mazo de carismático, mazo de machista, mazo de misóxino, mazo de condescendiente, mazo de... Unha persoa maravillosísima. Vamos, o típico personaxe co que empatizas se queres xogar. A ver, somos gamers. Eso funciona así. Somos gamers. A que chamas gamer, cabrón? Fódase. Agora tes que odiar as minorías. Non te atreves a insultarme así, Dina, chamándome gamer. Pero de que vas? De neno revirado. Seguinte. Sorry, so... Boa, Risou. Pero te parece bonito, Dina acaba de chamarme gamer. Me acaba de insultar, pero de un xeito terriblemente gratuito. Pero porque se ten razón. Hostias. Buah, é verdad. Esta misión non ten como límite de mortes. Sí, Penso que sí. sí. Hostia. Quédanos unha vida. Empezamos con dúas. Pero vamos Que a ver. cojones fai o tipo este? Señor, quere deixar de moverse de xeito errático e absurdo. Joder, que non morrerá o cabrón, Sí, no, sí. Pero sigue vivo, fillo de... Mi má. Pero cantos tiros ten que recibir o fulano este, joder. Mime. Pero quen está disparando? Estamos no século XIX e non no 2055, non? Quero decir, non hai... Estamos no seguro de Zano, É que tampouco tengo moi claro en que ano se ambienta este xogo. Non digo porque aquí parece que hai inxeniería xenética e todo tipo de... Ah, no, eso é A que os xente americanos resisten mellor as balas, non o sabías? Temos esos esqueletos de la hostia. Sí, debe ser. Bueno, para aí. Vale, vamos a ver. Eu baixei. Eu digo que son unha cousa, estou campeando os inimigos e punto. Si, é que eso é o malo das misións. Eu vou a mirar desde aquí como morre Dina. Para baixo non hai ninguén, para baixo xa, non? É preciso balas de escopeta, por eso vai ser. Eu penso que si hai alguén. E ese é o problema. Si xente hai, porque se escoitan tiros. Aí. E agora o que non lembro de todo... Que é como que non lembro varias cousas dos Verdad. de como se controlaba este xogo. E é posible Aí está, xente. que algo máis que non me... pero vamos a ver. Que coño? Acabo de escoitar a alguén falar. Bufa, que... Buf, xa saliu a tipa esta. Sí. O que non sei onde carallo está. Está por aquí, o que pasa é que vamos a ter un problema. A ver, o ideal é capturar a viva a colazo, nos dan máis pasta. Pero, senón, pues... Si, está no segundo piso, o sea, está na parte de arriba da casa. Pois... Estou apuntando un rifle. A ver que fa. Cuidado, que agora ao primeiro lle vai meter un tiro, seguramente. Está detrás túa, penso. Ten bastante pinta, No. pero por... Non está enganchada aquí na porta. Si está aquí enganchada na porta e a ver si a collo. Veña, home. Easy peasy. Vale. Non ves como somos gamers. O sea, ti ves o que acaba de pasar. Dina, fixeches ese mesmo chiste e te arrepentiches aos 3 minutos despois de facer a última vez. No, a última vez fun bastante máis bruto. Hai que beber. Moito menos consciente. Este cabalo de quen é? Non sei onde está o meu. Hai que beber. Non é de ninguén, pois agora é meu. Cuidado que ven inimigos, agora. É dicir, agora van vir oleadas de inimigos, a medida que desplacemos a tipa esta.
Non sei onde está. Este es... Eu tampouco, pero eu por si acaso vou movendo o carallo do cabalo. No, o carallo non, va, o carallo anda por aí. Non sei onde deixa ir. Quen dispara? Está probando. Díxame ver, porque esta señora vai a pirarse en algún momento dado. Quen está arriba é Antón, non sei. Sí. Sí, cando se tire, lembra que pode estar ya F e lle metes unha hostia e se calma. I am la reina de los bandidos. Sí, pois se escapa moito, lle ensinas un pouco de business. Nada, Kirtas, eu se lle dixen que beberan. Se non me fan caso, xa non podo facer nada. Sí, pero dame un segundo. Non como che dou nada. A ver, fódase. Vamos a perder a puta misión por isto. Pero... Somos gamers, podemos beber e conducir a vez. son un home, solo teño unha neurona. Vale, vamos a ver. Mira, non é un home, é un gamer. Mientras ninguén active o de ir co coitelo, estamos ben. Hostias. Onde vas? Buah, que en este xogo aplica. Oh shit. Hai que mirar o GPS. No, sí, pero porque o dis polo xiro que fixen. Pero, por onde vas? Estou mirando o GPS, o sea, a mí non me mirades. Joder. You think this little jail will hold me? I am a queen. A queen? Me da igual, señor Barbarella. No solo queremos a Panoje, tío. Mete xa mangueira na boca, verás como bebe. How far to go? Bueno. You will pay. Acuesto non meterlle máis vicios nos que ten xa. Jesús. Muy mal, me parece terriblemente violento. ¿Por qué estou atrapado no cactus? ¿Qué coño acaba de pasar? ¿Por qué casi me...? Either take No, bueno, porque... or let me go. Either way, you will die. Vale, agora entregamos a esta señora. Con isto, Arcaine debería ter pastas, Bueno, non moita, pero polo menos algo terá. Que isto son como misión que penso que deixaba repetir cada media hora. Hai unha ristra de tipos lendarios, os pode repetir cada vez a máis dificultade, e a máis dificultade máis pasta. A pasta está guai. A pasta motívame como xogador. Correcto. Normal. Aquí Arcaine va a de Wario, entón... Todos sabemos que Wario é un maldito capitalista. Ah, coño, que este xogo é posterior o sea, a ambientación deste xogo é posterior ao Manifesto Comunista. Que bonito. Sí. Este xogo penso que é de finais do 19. Ou do 18, non sei se me estou liando 100 anos. No, creo que son... No, eu penso que 1870 por aí. Sí. Sí, entón do 19. 65 dólares. Está guai. A ver. Recompensa do club. A ver que me deron. E 0,6 lingotes de ouro. Dame unhas rayas aí de ouro. O camiño de Iraf. Gracias en sombreiro. Podría continuar, pero non o vou facer, porque son moi apertado. Ah, que morriche xa. Eu pensei que só te quitar o sombreiro. Sí, sí. Os disparos na cabeza suelen ter a consecuencia de morte, sí. Pois entón podría continuar, podría sacar a miña hacha. E sacar a machada e facer aí cousas. Oferta de Rockstar. Pero... Cousas nazis, Antón. Cousas nazis, non? Podo comprar balas. O mesmo que facíamos en como se di en The Forest, o de sempre. Correcto. A ver. Business. Business ¿Qué is facemos business. ahora? Vamos de tendas. Vale, saltouvos. En algún momento igual vos salto unha misión, non o teño moi claro. Ai, compadres. Sí, sei que saltón, acabo de Eu vou saltón. comprar balas para a miña escopeta. Eu supoño que nos acaba de cargar unha misión, pero... Sí, Podo ainda que decirlo non debería de antes, resetearnos para isto, pero bueno. Non sei que coño acaba de facer. Eu What? tampouco.
Captura o carceleiro con ou sen vida. Ah, vale. Ah, vale, xa, vale. I still need bullets for my escopeta, que é como pensan os yankees que falan os mexicanos. Mira, para un momento. Ven. Que pasa? Vale. Ven camiñando lentamente, cara a mí. Se estamos Como se falando- camiña lentamente? Ti ven cara a mí. Vale, se te mete un tiro na perna non caes. Igual se vas correndo, sí. É que antes fixen que caeses ao chan, pero non sei como fixen exactamente. A ver, Sí, bueno, pero se te moves en ese, a ver, tampouco son aquí. No. Non sei se ten que pasar algo concreto. Por exemplo, os NPC se van correndo ou en algún momento así concreto, se les disparan nas pernas, caen ao chan. Entón lle podes disparar nunha perna, logo lle metes un tiro, no está no chan é máis fácil. Quen é o fulano este que está aquí no cabalo? ¿quién me acaba de disparar al Caine? Sí, perdón, quería quitarte o sombreiro, pero non funciona. Parece que en este xogo non lle podes tirar o sombreiro a xente. Sí podes, pero requiere unha certa Pericia. precisión, digamos. Que necesitas máis skills ou máis armas. Ou... Non, simplemente a tirar o tiro. É dicir, é relativa... por exemplo, na parte PvP hai unha carta, porque aquí hai cartas. Igual que había en Back 4 Blood, pois unha cousa así. Vale, Entre necesito unha comillas. desas. Bueno, pois hai unha carta que, por exemplo, non te pode matar directamente un tiro na cabeza, senón que o primeiro tiro sempre te tira o sombreiro, como se levases casco. É que eu entendo que dentro dos westerns quitarlle o sombreiro dun tiro é o estándar. Sí, Western nivel 1, en plan sacarse a polla. Clint Eastwood, por ejemplo. Aquí non sei se se pode facer coa parte cos inimigos PvE, cos PvP non, pero cos PvE na historia ti se disparas na man a un inimigo e te tiras a arma. Ostras. Penso que fora en Reventadores de Mitos estes que fixeran o de quitar o sombreiro dun balazo e decían que non era moi posible. É dicir que ¿Qué acaba de pasar? Ah, vale. Que acaba de pasar? Que miraches unha cabra e te emocionaches ou que? Algo se de dinar. ¡Hostias! Sí, esa persoa está levemente morta xa, ¿no? Pues nada. Sí, non é moi viable, non, basicamente porque é bastante máis fácil que lle metas a bala na cabeza, non? Sí, básicamente sí. Pero Dinar, a ti non te ensinaron que cando te invitan a unha casa hai que Que levar algo de pena. regalo. Pois isto é o mesmo. Nos estamos entrando nun campamento enemigo, tenemos que llevar un regalo. Galiñas. No, Neste estamos, caso, pois un señor. estamos entrando nun campamento enemigo, vale, vale. Básicamente porque o sombreiro xa non ten o suficiente resistencia a bala como para poder levantarlo, senón que directamente cando lle pega a bala atravesa o de lado a lado. Ah, amigo, pero este non é de matar directamente, hai que examinar e ver onde está o tío. Ah, vale, sí, xa me acordo desta movida. A ver, examinamos cousas. Vou examinar, e se examino cartos, pues mellor. Temos que ir a Fort Mercer. Es un catalanse agora. Ah, no. Poderé quitarte o sombreiro? Encántame que se escoita perfectamente a Dinar machacar o botón. Correcto. No, non quero descansar, quero montar no cabalo. Nós tampouco sabemos que facemos, Ara, non te preocupes. É dicir... Bueno, mátalo, Dinar. Dinar é noso Kenny. A ver, por favor, deixade de matar xente se non hai deslootear, tío.
Como que no? Podo levarme a súa cabeza, mira. Pois, por eso estopou. Pero, ademais disto, esta é unha misión que entendo que é de ir como descubrindo pistas. ¡Hostia! ¡Adiós! Que fixeches? A Guarda Salvaxe apareceu. Hostia, vale, espera. Isto non é unha misión de matar... De matar un xaguar por un casual, non? Comeu nun puma. Non. Bueno, penso que non. Isto é unha misión de atopar a un tío que está agachado. Buf, porque había algunha que era en plan mata o puma, non sei que, e era como... Mata o puma. Sí, pois era un dolor de huevos de misión, tío. Alias o puma. Era un... Antón, No. por que estás aí, tío? O puma era un cantante. Literalmente un puma. Por que aparecían aquí? Me cazou o pum. Me preguntar se precisabas chaqueta. Non, a verdade que de momento estou. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Sí. Alias o puma. Ui, espera. Vamos, penso que Ana ahora mesmo está enchendo o teu chat. Saibas? Sí. Pero que pasa aí? Desbanear este momento. Correcto, Ana. Pásao ben. Fai exercicio por min tamén. Así podo apuntalo. No gira. Eliminar o patriarcado é a opción correcta sempre. Pregúntale se queren chaqueta. Dille se queren unha viaxe a Burgos que a patrocina a Soga. Pode ser que vayan atados pola vía do tren, pode ser. Eu teño unha pregunta Sí. que é por que pon 00 na miña esquina de arriba dereita. Porque non tes balas? Sí, efectivamente. Ten boa pinta o tema. Non pasa nada. Algún cadáver terá balas. Recomendoche comprar munición a próxima vez que pasamos por unha cidade, se entón nos deixa. A última vez que pasamos por unha cidade, entón non me deixou comprar munición. Pero non tes outra arma. Teño outra arma, sí. Deica, Ana. Pásao ben. Así que estou safo. Non lles falo, porque como falo galego fan que non me entenden os putos cicleros do gimnasio. Vale. Está aquí o fulano, Seika. Está que? Estou roubándolle a este señor. Que o fulano está aquí dentro, Seika. Correcto. A ver, amigo, fora do meu xardín. Pero Dina, por favor. Quen? Hostia, en serio acaban... Nos Está falta men... ruido. Espera. Xa está. Pero por que andan aquí as hostias a Para xente? todo o mundo. Ah, son dos bandidos aquí, xa. Ah, verá que baixar, claro, é verdade. Vale, a ver. Esconda o bandido antes de que cheguen. Como, what? Mira, eu pensei que estábamos máis perto. Pero... Eu que estou en Cuntis. Vale, estou en cero. Ahora mesmo. Agora mesmo diría que me atopo a unha distancia. Pero é que non teño ni idea do que estamos facendo. De varios cerrados do que estades Pois, facendo vos. teóricamente, meternos neste forte e coller un bandido. Esa o teño eu. Ah, telo ti? Sí. Ah, E agora hai que agochalo, Seika. Este tipo que te persigue. Este tipo que me persigue andaba a hostias el co bandido. É que non o podo matar. Acabo de facer a voltereta. Ti estás dentro do sitio. Sí. Saín, pero tiven que volver a entrar.
Pero que hai que metelo aquí ou como Desubicado. o tema? Parece que sí, que temos que agochar aquí dentro. E hai que agocharlo aquí. Pero en donde? Non entendo. Non sei. Collo bandido. Es decir, temos que infiltrarlo. A ver, collo bandido. Deixa o bandido. Collo bandido. Hostias. Abandó a zona. Ah, ponte a coberto, espera que chegue o objetivo. Non entendo que hostia está pasando aquí. Que objetivo. Estou me acordando deste tipo de misións. Non me molaban nada, porque era como moi pouco claro o que estaba Es decir, pasando. parece que agora vai vir xente aquí a liberar, o sea, Sí. a coller o bandido e nos temos que reventar, sabes? Agora viran oleadas. Pero que fixeches? Metíchelo nun... Deixei no abaixo, sí. Pero deixáchelo nunha gaiola ou algo? O sea... No. Zapateiro no chan. mm, E aí quedou. está zapateado no chan. Aí o sea, non ven está- peña pola porta. Por... Ah, Pola porta. 8 minutos temos Porta. que aguantar. Ah, isto é de matar ou capturar o... Hostia, vale, espera. Ese tipo que acabades de matar era o que... Ou non? Era un... Debía ser un señuelo ou algo. Pero que no... Eu teño varias preguntas. Vale. Por que está subindo a escaleira co cabalo? Non sei, pero metelle un... What? Acabo de matar o objetivo. Bueno, pues nada. Pues nada. Esas cousas A ver, pasan. Tampouco temos que sentirnos culpables por... Ah, non, eu non o matei. Eu matei o que estaban subindo. Quen carallo tirou o gas agora? me cago en... Foi Antón. A ver, please. En serio. O que vos acaba de trolear Please. moitísimo. Pero é que non entendo esta misión, é dicir, que sentido ten isto? Ni como que capturamos a un tipo da banda deste señor para traelo aquí e logo, pues, capturalo, como fixemos esta vez, matalo. Pero él era el objetivo de verdad. Adiós. Pero entón xa está, completamos a misión. Sí. Temos que levar o tipo á comisaría. Está morto, Ah. sí, está fiambre, pero A mellor non se dan hai que conta. levar o fiambre á comisaría. Non lle dispara, mentras non lle disparemos na cara, non hai fallo. Que está morto! Pero penso que non se dan conta, Ou que dis que o recoñecen igual? No, digo que se lle disparas na cara é peor, Bueno, porque entón non Pero- che pagan. A ver, non o podo meter aquí dentro? pero ven máis puta peña, tío. Me cago en diola. Por que ven máis peña, tío? Ah, Cantos espera, amigos que te tenes revivo. tú, Non sei, eu marcho xa. Como raño me dirás? Pero, Acabas de derribar al Alcaine. Estou no chan. pero, vamos a ver, por que o noso maior inimigo é Antón? Estou no Revivir a Lina, chan. como que derribei a ninguén, non? Derribei a ninguén. Sí, pois o chat dixo, o xogo puña que derribaras al Alcaine. Sí, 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 sí. Ah, pois pensei que estaba matando. Sálvame, Dinab. Bastante interesante todo. Bueno, eu xa fuxin dali. Son... Bueno, me voy a comer aquí un poco de salmón enlatado. Esto no sé qué carallo es. Bueno, Esto- vamos a marchar de aquí antes de que... ¿De quién es este caballo? Non sei, arranca. Pues veña. Arranco. Quedas ti encargado de disparar, eu quedo encargado de conducir. O cal pode ser moi perigoso, sí. Pero sí, Hostias! acabas de saltar a ti tamén na pantalla, Alcaine. Eu vino de lonxe e vino que estaba en vermello, así que dixen... Chao. Correcto. Pues veña.
A música está ben. Vou dicir que A música mola. Debo de ter desativada a música porque non a escoito. estilo Morricone. Raposiño! Vale, a ver, non chega estilo Morricone. Sí, bueno, pero é o que, digamos, é o que pretende conseguir. Antón, queres deixar de dispararme? Era para ver se estabas atento, non? Hostia, o tren. Era, coño, o tren aí. Hostia, que susto está pasando o tren. Cuando la vida mazo divina, pasa xa agora. E que creo que o tren nos pilla de frente, non... O tren de Armadillo. Que? A ver, non podes incendiar isto despois de que nos paguen. E que aquí unha muller que intentou asediarnos. Gracias, de nada. Yo quería convidarnos a un café. O que estabas facendo? Canto nos pagaron por isto? Correcto, pois... Bueno, ahora sí que vou a comprar balas. Non te se busca na cidade. Pillo de puta. Penso que sí, aquí hai un cartel destos. Ah, pero só podes velas ti. No, me refiero, como se di, nivel de se busca, porque a mí me puxeron. Supoño que porque matei a tía que se puxo violenta. Ah, É dicir, Bueno. a tía que se puxo violenta non me refiro ao meu personaxe, me refiro a que aparece un NPC. Aquí non hai tenda de armas, ¿no? Como non hai tenda... No, sí, hai... tes que ir á tenda xeral. Ah, De armas especificamente a General Story. hai Sí. en Tumbleweed, pero aquí non. No, aquí tes que pasar pola tenda xeral e o tipo vendeche munición. graciñas polo seguimento, Nanumi. Perfecto, pues vamos a comprar un pouco de plomo. Hostia, adiós. Que fixeches, ah? Bueno, pois me acabo de topar con unha parede invisible. Con o cabalo, pois o pobre casi me decía. Ah, pero no catálogo. Pero vamos a ver unha cousa. Nos acabamos a misión. Sí. Por que nos tomas? Que me sale aquí de libere os contrixo dos inimigos? Ah, que hai un campamento. Queredes gresca? Sí, é que aleatoriamente no online por aí hai campamentos e fortes que son inimigos. Na columna de fume que hai ao fondo. Onde estou eu? Sí, pode ser. Vale, sí, hai unha columna de fume. Por ida. Vale, y ahora tengo que comprar tabaco. Joder, a ver, tío, que solo lle peguei un tiro na cabeza ao vosso compañeiro. Tampouco vos poñades así. Esa voz de Choni? Vale. Vamos. Eso me preguntaba eu. Que Dinaz agora saca o seu lado madrileño por algún motivo. Que está... Bueno, a ver, ¿Qué pasa? ¿Qué pasa aquí? Nah, vamos onde están estes a ver como os matan. señores, escoitaron vostedes falar da soga. ¿Dónde están los enemigos? ¿Qué bulla está desmontando aquí? Ah, amigo. Aí non está o fume. Hostia, Dinaz eliminou o líder. Liquidó uno. Agora Dinaz é o alfa. Acaba de aparecer
máis peña, pero Joder, peña sí, xa vexo. xogadora. Me cago en Dios. Hostia, que está liada aquí, ¿no? A ver, normal, necesitan moita xente para parar as obras. En cambio, en outros tiroteos solo necesitan un colgado mal colocado. E xa está. Escondrixo liberado. Agora eu so... Que pasou, Dino? Agora tens que mexerlle no cadáver ou algo. E por eso Antón aumenta os tempos de carga. Dime. Ah, estaban cargando cosas. ¿Qué coño? LOL. ¿Qué acaba de pasar aquí? Nada. Ajá. Ah, o típico. Sí, sí. Eso debe ser. Dios. Como mataches, Que Antón? matou Medina Fjer. Sí. Ah, eu pensei que explotara e que morrera por explosión do rollo ese. Pero non estou pouco. Sí. Sí, este un pouco. Que pasa que existe no momento que te tiraches a dinamita me tinche un tiro na cabeza. Oh! Bueno, todo isto moi gracioso. Vale, que facemos agora? Boa pregunta. Non sei, pero a mí creo que me viu un vegano dispararse a un animal. Debe vostede. Volva aquí inmediatamente. Pois eu vou cociñar un cacho carne. Bueno, agora que xa non teño nivel de búsqueda, podemos facer algo na cidade ou podemos cambiar de cidade. Pois facer uns torriscos aquí. En final, aquí un cacho churrasco. What? Non por nada, pero que o anaco do deserto é divertido un rato, pero logo, pois... Mira, que faz está feito. Que andas a facer? Eu estoulle facendo o mesmo a Dinam que lle pretendía facer ese pobre animal. Especista. Pero en calquera caso, a ver, aquí fixemos é que o malo dos rollos lendarios é que cada un ten unha súa zona. Entón, aquí, por exemplo, fixemos ese porque creo que estaba preto, porque xa sabía que estaba aquí. Pero hai outros que están cada un no seu sitio. O que pasa é que de momento penso que non sei se xa deixa facer outro ou... Eu estou crafteando cousas, non sabía se podía facer isto. Ah, sí, ten Non sei que estás. Ten un certo nivel de crafteo, sobre todo de comida. Eu xa comín así un par de criollos. E de feito, se te pones unha fogueira nos podemos poñer todos tamén. Sí, que estamos nunha fogueira, nos. Vale, agora está caendo tormenta. Está tronando guai, eh? De feito, aquí as tormentas están bastante ben feitas. Por algo en concreto ou... No, bueno, simplemente porque o son e o raio e tal se ve bastante. De feito, se estás preto do raio, se escoita como cae, se ve o efecto, sabe? Realmente sí. E se levas un arco de ferro tamén che cae en riba? No, non é certo isto. F. Bueno, pois escollede o que facemos agora. Eso é. E o público quere que fagamos algo en concreto. Captura un carniceiro. Joven, que tal? Vos, Hohenheim. Que tal? Novas Hohenheim. Pois vamos a Twin Rocks. Está moi non sei xo. O teu cabalo. Lévateo se queres. Sí, pero que non sei onde tengo o meu carallo. Para arriba. Xa chegará. Mima, como chove, tío.
Que isto non era des vos. Que estás no PvP xa. Acabas de matar a un random. Acabo de matar a un xogador que veu cara a min correndo con toda a emoción do mundo e metindo 2 tortazos coa pistola e morreu. Que ben o pasar. Despois que por que non podemos ter amigos. Así que seguramente agora nos queira matar. Nato. Hostia, lembranza aquela guerra que tiveramos. Bueno, así polo menos estás ocupado. What the fuck is going on? Pois este señor de aquí, Don't have 3. cúbreme. E por onde ven o tipo? Por ali por adiante? Creo que está seguido. A ver, deixa xa de disparar yo cadáver, joder. Por que? Porque non tiñamos a misión que facer. Esta é a misión, Sí, pero eu ata que creo. chegamos non se ativa o tempo para facela, entón. Podemos Aquí matar a está este señor escondido. repetidas veces. Aí está. Ala, Espero. F. Nei máis. A ver, mosiño, que somos? Somos bandidos, non? Pois estamos facendo bandido e outro xogador aquí totalmente desvalido. Que temos que facer? Matalo, salvo con Ollero pelo tren. repetidas veces. É o ritual de Red Dead. Pero así non obtemos beneficios económicos. Pero pode estar acoiterando no chan repetidas veces. Bueno, creo que vamos a hacer a misión, Antón, ese non era de antes, este é novo. Este é novo, estás matando non, a todos os este novo, xogadores pero que tamén ves. te matei o cabalo. Mira. Aí pasacheste, ves? Aí pasacheste. Aí pasaches, te. Con canta xente estás en guerra de pecados? No, a mí a xente dame igual. Con unha pouca. A mí o que me jode son os cabalos. Bueno. Vale, vou botarlle unha man ao Kaine que está aquí todo emocionado. Pero, que estades, non creo? No, No. estamos aquí reventando carniceiro. Solo eu. É dicir, este que está aquí No tren? Sí. podemos chegar no tren a todo sí. Non o sei. Bueno, se ves que alguén non se comeza a disparar é porque violentei a 3 tíos diferentes. Eu quise enganchar a un coa soga, pero non houbo... Que ina por riba humillando. Eu ofrecíalle unha pasaxe de luxo. Sí. Te ofrecía che unha ¿Ves? chaqueta. Esa mesma. Bueno, esto me está pareciendo terriblemente... no sé. Agora Antón violentou a 4 xogadas diferentes. Oh, no. Bueno, igual non era ese o xeito de deixarse, pero... Me dirá que te recolle. Onde estás? Busca o objetivo no cero. Tiene estimulante para acabar. En este caso non está. A ver. Atopei aquí unha pista.
Correcto, pois Ah. investigame esta. Está desatado Dinaf, A pista, joder. Mira que sodes mal pensados. Pero por Bueno, onde é pensé que ahora? estabas diciendo que te mirasen Ah, entre pernas, por pero aquí. bueno. Por aquí arriba. Atopache algo por aí Creo que arriba? hicimos algún directo, pero hubo un momento histórico no que Dinaf dixo eu é que, non sei, me dá un pouco de rollo Red Dead porque ten como demasiado gore. Demasiado violento. Sí, sí. E ata agora. O que isto facer aquí exactamente? Buscar o objetivo. Eu Buscar a área. Isto é mítica misión na que tens que buscar rastros. Seguirme a min, é o que hai que facer. non sei, eu atopei unha pista, abrina e non atopo ninguna outra. A min demo un rastro esa pista, nos. Estou no seguindo. E por que cho deu a ti e non a min? Ah, vale, son das de escanear e tens que seguir o fío, vale. Au, pois veña, vamos onde Alcaine. Dinaf. Acabo de pillar? Sí, creo que sí. Ah, no, por aquí non era, por Probando aquí ya non sé. era. Pero onde chaparta a ti a zona da pista esa? Ahora teño que volver a interrogación. Levar as autoridades, Dinaf. Díxome, o objetivo non estivo por aquí. Volve a interrogación e busca por outro lado. Ai, Jesús. Menuda hostia me acaba de dar o cabalo. Que decepción. Bueno, pensé que tienes máis. No, esta fogueira é mala para iso. Inés Funcheire. Decepción. A nova película de Quentin Tarantino. Tarantino que dalle pequeno en gore a Dinaf. Dirá, vamos. Vale, aquí dentro hai outra pista. Parece. Te deixo aquí ao carón deste señor, se non te importa. Resistes. Ah, pero sabes o que sí me gusta de este señor? Porque temos un invitado sorpresa aquí. A ver, necesito este señor fora da zona. Gracias. Vale, agora podo facer o que veñen facer aquí. Por que non podo coller o chapeu? No, vamos a ver. O chapeu quero eu. Pero que está pasando? Nada, simplemente que os Bueno, en que calquera temos aquí caso. temos como máis diferencias, nada máis. Non teño que saquealo. Atopache ti algo, mos? Que va? Correcto. Ah, bueno, sí, espera, aquí. Dina, Que? pero eu llevo a dar unha man de hostias antes. Bueno, pues agora podemos facer un ritual. Acaba de foder toda a diversión. E lle parece bonito, ainda por riba. Joder, Dina, ás veces non abrazas a violencia, parece que non eres gamer realmente. Ah, bueno, pues te disculpe. Non sei que pretendías facer, pero seguro que iso non. What the fuck? Que está pasando? No, atopei unha pista, pero díxome que buscara outra, básicamente. Por que vos matades entre vos? Porque Dinaf me acaba de disparar. A ver, eu estaba intentando ser boa persoa, pero Dinaf disparoume, así que... Por eso estuve apoitando. Así resolvemos as nosas diferencias, dialogando con esta apoite. Que recomendan 9 de cada 10 psicólogos. Está totalmente verificado. Correcto. Mima. Vaya movida.
Pero vamos a ver, ¿qué va esta puta misión? Eu estou usando o modo buscar pistas, que é a clicar a roda. Básicamente. Sí, no, xa sei, o sea, misións deste tipo fixen un par delas, pero... Joder. Ahora mesmo Arcane está descubrindo as maravillas do... Isto que estás facendo tamén o tens que facer para cazar, é bastante coñazo. Uf, no, cazar... Dios, cazar é peor, O sea, sí. Bueno, si, o animal podes escapar. Bueno, a ver, o bandido este non é que se pode escapar, é que xa cruzou o río Grande. Vamos a ver, ¿qué buscamos exactamente? Pistas. A ver, aquí hai unha serie de... Aquí hai unha... Esto unha puede ser pista. reventar. Entonces vou seguir a pista e o mellor é por aquí, ¿no? O mellor, sí. Creo que como que está... Ademais, se eu fixo un sendeiro, se fago calquera outra cousa, desactíbame. No modo rastrear. Sí. Eso é porque, como se chama? Porque é como que tes un tempo para seguir o rastro. E entón se te pos a correr... No, nada, esta era unha pista falsa. Esto é unha decisión de gameplay divertidísima. Apasionante. Seguro que nadie estaba pensando como podemos aumentar o green. Correcto, Rockstar, grindeame esta. Porque hai un cabalo bugueado. Pois non sei, a verdade. Bueno, e así hasta o próximo parche, ¿no? Espera. ¿Qué hay aquí? Mima. Siri define dificultade artificial. Dificultade artificial é o putísimo Red Dead Redemption 2 online de mierda. Despois, Bueno, xa está. despois que por que os videoxogos provocan violencia, oiches? No, xa vexo. Ai, por favor. Que se acaba de matar aí? De verdad, A ver, teño outra pista. A ver, que coño lle pasa a este cabalo? Teño outra pista aquí. Xa o estades matando outra vez. Vale, tamén matei un civil para compensar. A ver se dende aquí arriba miro algo. Vale, o que lle pasa? Non sei. Ah, non. Vale, xa estamos aquí outra vez. Atopei, vinde para aquí. Teño objetivo. Quieto. Teño objetivo. Quieto. Deixa de facer o PvP. Que atopáchelo de puta chorra ou que? Pero estas Mate ou capture o algo. Te invita a estar no quinto... Ah, no, pues Está no, aquí. Vale, si podes tirar de la soga. Tirei a soga. Ah, no, Vale. pero ahora escapa. Pero, por que ahora escapa? Este. Pero por onde vai? Tes que atalo. Pois, como ato? Achégate a él. Tens que chegar a él. Así. Estes que fan aquí atados.
Quen é esta xente? Non sei. Déxame liberalos, así que supoño que serán... Primeiro lootealo, despois collelo. Sí. Tranquilo, Texas Avery. Só vas pasar unha tempada á sombra. Pois se fago isto, podo trolear. Ah, que veñen inimigos se nos disparan agora. Veñen agora, oístes? Non veñen vai... No, veñen ahora que temos o seu xefe. Casualmente veñen agora. Sí, pero vamos, é a policía de Rockstar, o sea... Oh, vaya, F. Le he practicado la morición. Que teño 30 minutos para que? No, Para entregar a... 30 segundos. Tes 30 segundos. Para entregar a recompensa. Sí, Sí, hostias. Ah, e se non entrega a recompensa, que? Se acaba a misión. sí. Efectivamente. En serio? É que penso que vai contando, a partir de certo tempo, penso que vai contando en segundo plano, se tardas moito en atopar. Eu estas misións normalmente pasaba de facelas, é dicir, as que implicaban búsqueda saltaba. Uf, ni de, É que cando ni de coña, vamos. contratan os psicólogos para darche xusto a cantidad de reforzo necesario para que digas, ui, a ver se da próximo fago e sigas xugando a esta mierda. Bounty Overtime Expired. Maravilloso. Correcto. Maravilloso. É así como funcionan as recompensas na vida real. Sí, básicamente. Correcto. Bueno, pues nada, tampouco cobramos hoxe. A vos no mapa, cando mirades así en xeral, vos aparece algo en amarelo? Cowboy vivo. Agora mesmo non. É dicir, vedes unha gota en amarelo á dereita de todo en Saint Denis? Que carallo estás? Que é un icono negro con unha gota amarela en medio. Onde? En Saint Denis, á dereita de todo. Sí, efectivamente. Que carallo é iso? Sí. Pois non o sei, é unha merda nova que meteron. Non sei que. Diñeiro sucio. É un tipo de misión, pero non sei exactamente que. Temos- Pero deixemos ata allí, mira. Temos unha máis preto que pasa que a gota é laranxa. Pero pillamos ese rápido. Que o carón. Onde? Ao sur noso, na vila, aí máis ou menos. Ok. Viaxe. Alguén quere ir no cabalo? Ah, correcto. Ajá. ¿Qué me debo a mí? Dinao, vale, mira. Puta mierda de revólver. Onde carallo estou? Veña, Eu só disparei o pé, a correr. Ese lago chamase plancha. Caballo prieto azabache. Pois... Home, aquí hai un lago que chama Lago Don Julio. Sigo tendo 70 céntimos de recompensa. Eu supoño que ninguén dirá, bueno, vou matar a este tipo por 50 céntimos. Policía de Rockstar. Hostias! Mataría a túa nai por 50 céntimos. Puta serpe de merda. Vale, Bueno. entón onde imos? Que non se pode nin mirar o mapa en este xogo. Dios mío. Vamos a ver. ¿Dónde se viaxe rápido? Quen é o finado?
Vamos a ver, queredes ver a Anton trigueado? E di nada, outra vez. Pero deixa de matar xogadores porque non os podemos lootear. Dirá, non queres xogar a iso. Esto ten que parar, Que estades... Dirá, os intento meter como un cabalo, iso non está permitido. Que está... Se os espeitaba, Que estades facendo? Eu nada, eu simplemente unha bala saliu do meu rifle e casualmente impactou contra o pescozo do cabalo de Antón. Hostia, has de matar o cabalo de Antón? No, porque o cabalo de Antón tamén resiste as balas. Bueno, a ver, onde hai que ir? O ya xa rápido estaba por aquí. A ver, no, está aquí, xusto, pero... temos unha gota con pasta en Lago Don Julio. Vamos ao Lago Don Julio ou vamos a outro lado? A ver, a onde carallo vamos a ir? A San Denis? A San Denis, pero o máis preto non sei cal é, a verdade. Hai un propio en San Denis. Hai un en Lago Don Julio que está aquí ao lado. No, pero vamos a ver. San Denis é a dereita de todo. Sí. Sí, pero creo que non podes ir a San Denis, que tes que ir a un sitio que está ao lado de San Denis. Como que non? San Denis? San Denis debería de Sí, haber un, San Denis ten un. Mira, aí vou San Denis. San Denis ten un dourado. Por Custa eso 9 pregunto. dólares, carallo que caro. Imos o dourado que nos custa 9 dólares. Como sigues os outros? Como? A ver... Que paso as súas... Imos a San Denis, entón. As súas carnes. Bueno, As vale. nosas carnes. Non está pillando a pregunta. San Denis, aquí está. Ai, grazas, Nitrox. Pois graciñas, Nitrox. Eu, agora mesmo, non sei se vou a streamear moito máis fora destes directos colaborativos, pero... Dame que estaba aquí resolvendo as miñas diferencias. Resolvendo... xa. Que llego a facer un comando... Resolviche xa? Sí. Vale, guai. Como? Nada, Oh boy, here we go again. agora me puxeron se busco. Merda. Tienes un testigo? Ves? A ver. Este tipo tiña un dólar, tío. Vaya millonetis. Non sei que coño estou facendo, de verdade. Non sei, eu estou aquí limpando a zona. Ata os huevos de que a xente me pite cando vou camiñando tranquilamente por agua. Que tal con Stevia? Ainda non a probei. Ainda non me deu tempo a probala. A verdade que só xoguei unha vez en Stevia. Non, mira. En dous directos non xogo de Stevia. E a verdade é que é bastante ben. Outra cousa é que a xente lle mole. Que me está disparando? O puto sheriff. Tamén teño e ya estás. Hostia, pois iso mellor sei chupido, ves? Facemos os cintos. Necesito facer un experimento por el bien de la ciencia. A semana... Bueno, mirade unha cousa. Estános buscando a lei. O mes que ven, Podíamos Comando 68, Soga Just Dance. Pero eu xa peren a lei. A ver, a gota esta onde carallo está? Onde se vai? Por aquí. Vale. O que pasa é que non sei se tedes que perder a policía e vir ata aquí ou simplemente con que non leta usou se pasa algo. No, non sei, eu estou pasando aquí de maravilla.
A min estáme buscando o que é a lei. A mí tamén. Recompensa 2,80, 3 pavos. Que cabrón. Iso xa é pasta. Bueno. Que está pasando? Non o teño moi claro. Aquí está Antón meténdose con xente. É multiplayer, por non sei. E volvemos a topar a lei, así que... Venga, adiós. Adiós. Home, Palmei. Señora, vou por auga, señora. Si aparte estás no chan e te siguen disparando, moi contundente esta lei. non sei se é multiplayer, pero por ver a Dinaf bailando K-pop, penso que pode merecer moito a pena, intento. Estás xogando contra Peña ou... No. Hai de todo, pero estos son PNCs. Eu metime nunha misión e non sei se os vou arrastrar ou non. Non o teño moi claro. Eu non sei. Aquí hai uns altercados da Virgen e eu non estou implicado, de momento. No, estou eu. Porque un gilipollas pitarme cando iba tranquilamente caminando. Pegakus. A ver, aquí podes te meter en PvP estás aí, e podes te meter en problemas coa peña. Outra cosa que neste momento ainda non fixemos. Creo. Como que non? Se matastes 50 veces a toda unha serie de... Bueno, a ver, eso... de random. Vale, Eso son calumnias... Non hai probas diso. E ademais só presuntamente foron 3 veces. Correcto. Como que non hai probas? Temos grabado un vídeo. Como sabes? Ainda non está subido. De momento non hai vídeo. Todo isto. Por agora non hai probas todavía. Dentro de media hora xa veremos como nos metemos na túa conta e probamos o vídeo. Teño un sombreiro novo. A mí quitaronme dun balazo antes. Pero mira, que guapo, tío. Pero un premio por tirador de sombreiros. En fin, ¿por dónde íbamos? ¡Hostias! Wow. Matáronme. A mí tamén. 5 pavos de recompensa. Carallo. Premio o crimen? Quen decía que o crimen non tiña premio, Nime. Sona bastante violento. Bueno, entón... Que temos que facer agora? Moi bom. Imos a misión, non? Eu levo 5 minutos vendo unha cinemática, non sei que me vai dicir. Sí, eu creo que Antón está na misión e nos estamos liando. Que pasou de nós? Pois moi mal, tío. Iso non se fai. Tienes que meterte na bulla. Iso non sei ni que carallo estou facendo. Eu xa non teño sombreiro de policía, que eu roubei en policía. E me puxen o sombreiro de policía. Me parece que non o conservo. A ver. Entremos na zona de misión. Cinemática. Provisiones, tónicos, ingredientes, materiais. Esta persoa sigue viva. Cartas, telegramas. Antón estaba lo esperando. Ok. Que crees que acaba de pasar? Non sei que fixeches. Botaron señor a agua. Aquí hai un señor dándome Vale, que é unha misión tremenda introductoria. chapa.
coa que logo te... É dicir, unha vez ves a cinemática, logo aparece no mapa un novo tipo de misión, que é unha misión laranxa nesta cidade. Non sei se hai noutras, pero Xa aparecía. Vale, vale. que aquí, por exemplo, pois este señor vai aquí, non sei, imos ao que nos comenta. Non teremos que Pero ver... sí, a cinemática simplemente é unha presentación do tipo de misión. Non teremos que vernos tamén a cinemática esa de merda. Seguramente, sí. Eu antes xa había misións iguales, pero en naranxa. Así que Hasta igual... agora. Ah, pois, non sei. Sí. Turo. Vou a un, a ver que pasa. Xa estou do camiño. Non me tengo so carallo. Escopetazo no peito, turo. E máis, a cinemática non se pode saltar. Sí, certo. Como que non se pode saltar? Que puta preguiza. A ver, Tremenda chapa. vale. Si, son as misións estas de forasteiro. Que pasa, Antón? Como de forasteiro. Si, son as misións de forasteiro que se pode coller, Antón. Nenos podemos las xogar ou... Imagino que sí. Sí. Pero recibilas como tal solo podo facelo el. Ah, vale, sí, joder, estas están en algunhas cidades. Estos son novos tipos de misión de mundo que meteron, como por exemplo... bueno, pues non sei que coño son todos estos, pero son delitos, oportunidades... Bufa aquí. Non sei, imos facer isto, que carallo. Señor, a sangue dos traballadores reclama o xornal que non lle pagaron. Bueno, non me deixa porque supoño que Argaine está en cinemática, pero sí, este tipo, estas son as novas misións de mundo. Nunha cinemática. Está este señor italiano. A ver que me vende este. Por que tanta violencia sin sentido? Non sei, é un xogo de Rockstar. É xogo a videoxogos tamén. Vale, xa me comí a tremenda chapa. Vale, bueno, agora vou intentar comerme Vale. a chapa tamén, porque... No. Mira, eu creo que si ves misións Mira, que sean... se queredes dinamita, vai aquí. Si ves misións que sexan gotas de sangre con dólar no medio, xa non tes que comerte a chapa. Ah, amigo, é que precisas un tipo de moeda concreta para iniciar as oportunidades que se farmean nas misións de delitos. No. Que? Estos son como os pases de banda. É dicir, tens que facer misións normais, destas que hai por aquí, das novas que meteron, e con esas supoño que te dá un cupón e cando tes 15 podes facer unha das outras. O sea, que tens que grindear para acceder ao gameplay. Sí, tens que grindear parte do gameplay para facer o seguinte. Magistral. Isto é moi MMO, Magistral. O sea, Falta unha diligencia, un campamento, asalto nos granxeiros. Atacaron os granxeiros desprevenidos. Isto é moi o noso rollo. A ver, espera que teño aquí un gato. Bueno, ti dirás. La capitán, axuda a Martelli. Pero unha débeda. Vale, só te vos algo. Sí. No. A min sí. 先生你好， A min no. Ahora sí. A mí no. A mí acábame de botar da tenda na que estaba, pero non sei por qué. Nin con que objetivo. Podes saltar esta cinemática, joder. Que preguiza. Eu estou escoitando un diálogo. Sí, Pero que está pasando? eu estou Por escoitando... lo que vin, en cada cidade meteron un tipo
que cunha ristra de misións podes facer iso. Por exemplo, en Valentine hai outro que é diferente. Tes unha ristra de misións novas que son un chisco diferentes as que había antes, e con esas entendo que se as superas te dan ese cupón, ademais de pasta. Pero non o teño moi claro. Eu estou tratando de entender que está pasando. Me fai tampouco de Steam. Que estamos metidos nun MMO de vaqueiros. Por qué? Por qué? Porque tomaches moitas malas decisións. Estou pensando iso, ¿no? Que De fixemos feito, mal? non moitas malas, unha sucesión moi concreta delas. A primeira entrar en contacto con este señor, Correcto. este perturbador personaxe que se chama Inowall. Dino Well is real. É a primeira vez que digo que te chamas Inowall e non me discutes. É máis, desde cando Dinao ten unha camisa amarela? Que é o que me preocupa máis de todo isto. Hostia, temos 20 minutos para facelo. Si, penso que temos que entrar na hacienda dun tipo Así que nada de TK, A ver, dale. Que significa? Nada de Team Kill hasta que acabemos. Hasta que acabemos a misión. Pois menos mal que o dixeche, porque está a punto de meter un tiro ali, nada. A ver, dirá, joder, vai aí a cabalo montado e ten unha cancha moi disparable. Aquí o rollo que hai unha hacienda, isto penso que son tipos inocentes, sen máis. Simplemente temos que asaltalos porque, bueno, son queridos. Sí, efectivamente. Este viña con a botella. Non sei, este está reventando hacia Alcaine. Me cago en Dios. Pero que está pasando? Como se... Non sei combatir corpo a corpo neste xogo, cal é o botón? Combatir corpo a corpo neste xogo é unha putísima. Acaban de matar. A primeiro aviso. Acaban de matar. Entón, decíamos que levo unha camisa amarela, non? Tengo... E ainda se levanta. E polo que vexo, o meu personaxe leva un chaleco. A misa desta misión realmente non é que estemos enfrontándonos a unha banda, senón polo que vin é que temos que vir aquí. Isto é unha casa duns tíos aleatorios, civiles. Temos que matalos e roubarlles, sen máis. Sí, pero hai que atopar a... Hai que atopar as movidas. Sí, aquí en principio registrar e coller todo o que poidamos. Mentres, pois van vir policías, porque acabamos de chamar un pouco a atención, iso pode ser medianamente claro. Vale, entón, decíamos, a que campesiños hai que asaltar de xito para nada violento? Tinaf, xa matamos a todos os inocentes que era preciso. Moi en desacordo con esa situación. Andas por aí? Había 4 señores facendo a súa vida nunha facenda calqueira e nos entramos e os matamos absolutamente todos. Correcto. E o máis curioso de todo é que esta vez a Jaime non se queixou, todo o contrario, flameou contra un. A ver. Sí. Por certo, temos nivel de se busca, non sei se podemos perder. Eu sei, por se acaso. A nota revela que o granxeiro escondeu os seus obxectos de valor preto de Plasens. Pois nada, marchamos. Ah, que queda xente aquí. Marchamos. Xente, non, serio. What the fuck? Estou vendo un cabalo caer ao baleiro. Estou vendo poner a cabalos. Que cojones? It's raining horse. Aleluya. Aleluya. It's raining horse. Vale, estou outra facenda. Aquí. Tiene mucho pasaleco. A ver, dixemos como o personaxe leva unha camisa amarela e un chaleco, non? Porque non teño un sombreiro así de bombín. Estás tardando. Pero a ver, que está pasando? Como podo inspeccionar unha pista? Ah, aí, vale.
Que che di a pista. Hostia, xa está? Ah, non. Ah, temos que levar 3 sacos. Vale. A ver. Sacos co símbolo do dólar. Vale, eso está ben. Eso está ben. Entón, para vos levamos un e ainda sobra outro. Aquí hai un, hai máis. Ah, ya está. Aquí. Vale. Este é outro saco. Vale. Temos 15 pois. minutos. O rollo é que agora, esta penso que é o tipo de misión que chega un momento que se nos marca no mapa e cualquier xogador pode vir a saltarnos. Vale. O meu carallo está lento. Alguén quere vir no meu cabalo? Ei! Aquí. Baixa do meu carallo! Ah, este é o teu, vale. Baixa do meu carallo! Que acaba de pasar? Dime. A ver, Dinao, que? Bueno, Nada, que estaba montado no carallo de Mosiño. Oiches, Bueno. vos fixeron que un efusivo saludo dende a nosa comunidade colombiana, o cal agradezo moito. Moi boas, Isma Junior 25. Boas. Que tal todo por lá? Boas a todo o mundo. E que tal, Farún? Non sabíamos que tiñamos esta comunidade, pero a topísima. Toco pocos parses. Non romper Pues fronteiras, boas, non Moliño. Eu tiña un amigo en Colombia. Víamonos a través da webcam. Nos bebíamos licor café, el bebía orujo en Tetabric, por algún motivo. Orujo? Sí, porque él tenía un orujo en Tetabric. Pero por como bebían él, eu penso que non era o mesmo orujo con oso, Porque bebía como se fora auga. Hostia, que por aquí non é. E por que temos que entregar as sacas co símbolo do dólar podendo quedarnos con ela? É pouco realista, Iso é unha pregunta para que non teño resposta. En vez de quedarnos con elas e leválas a México. Ten falta por entregar? Podo acariciar o carro. Son nivel 326. No xogo, hostias. Moita paciencia tes ti, Ostras. Pero iso Eu moitísimo. que nivel son? Pois sí, a verdade. Nivel 3, así. Eu son nivel Como se 23. mira iso? Penso que Antón ten que ter o 40 e algo ou 50 e algo. E eu que máis. Eu son nivel 11. Dalle 38. 38. Ah, bueno. Bueno, entonces... What now? Nivel 326. No sé. Joder. Cantas horas Somos- levas, ah, por no. certo, por curiosidade? Bueno, nada, fuxiu. Pretendía vostede algo, señor do fachaleco. Que faz, Dinao? Cazar un cervo. A escopetazo limpo. Ah, vale. No, Continúa, no, por digo en favor. serio, o sea. Non precisas transporte. ¿Qué está pasando? Antón, que anda a meterse ca xente. A mí non, mire, se hubo un viaxe automático. O que fagas ti por aí detrás xa non é morro. Morrido. Dinao, que faz? Non sei, eu vexo andando polo campo. ¿Qué coño acaba? Por que de repente se fixo de noite? No sé, pero acaba de ser bastante interesante. Non sei, iso ten pinta de hacker, pero bueno. It's rain horse. Ahora que se me cargue la canción. Eclipse, Que saibades que Eclipse nesta ou vila hacker? hai unha taberna e un casino bastante... Bueno, non sei se é un casino, un bar. Hostia, mira a lúa, vaya toda hostia. Pues mira, que teño $2 de recompensa.
A ver, en o casino hai póker. Pensei que ias dicir outra cousa que empezar por P. Por F, quererás dicir. Señor, non pode aparcar iso no medio. Hostia, Ve como non podía. ten xente. Ajá. E esta música? Por... Que non me disparedes, hostias. Xa estamos liando, non? Correcto. A ver, hai pouco movimento neste videoxogo. Hostia, sí, hai un hacker, hai un fulano aquí que vai transparente. No, eso é que te ten en defensivo. Para que non o En mates. serio? Ah, pois sí. Non me podo matar. Vale, a ver, os cartuchos de escopeta. Pero por que toda a xente me quere disparar? Algo farías. No, estou aquí tranquilo. Indo meu. No, en realidad foi meu. Ahora diso atado aí unha valla. Podería quitar o sombreiro? No. Sí. Sí, un anaco de cabeza tamén. Pues sería hostia que vaca. Que sombrero mantivero, dices. Agora podes vengarte, Dino. Sabes que vas a morrer. Dinafo non coñece honra. Hai que beber de novo. Tren. Acabo de escutar un tipo dicir shoot his balls on. Hai que joder, se me poñen a mí a recompensa. Coño, seguro. Tiña por riba que lles axuda a matar a Dina. Queredes subir o tren? Eu xa estou nel. En serio? Eu estou intentando escapar da policía. E logo diso, pois, a ver. Aquí estás no tren. Verdad? Recompensa $7. Por que hai aquí unha... É a verdade que non me vi. Ai. Non podo sacar a mangueira que non me colle, non cuadre. Ten aquí unha cinemática. De feita non sei, sí, teño. Turu. A que cidade estamos chegando? Non sei. A San Denis? ¿Ah? Adiós. Adiós.
Ai. Que destino marcaches? Ah, xa vexo. Misións de cazar recompensas. Vale, que facemos agora? Tengo que comprar algo. Bueno, eso. Uy. Que pasou? Non sei, saludei a un tipo e sacou a escopeta e empezou a disparar. 4 caras e ninguén contando nada interesante, ou que? Dice, ok. Vale, o noso objetivo é este señor agora. Non sei quen é, ni idea, non me preguntedes, pero tiña un bigote bastante guai e dixen, pois, Ah, por aí, non? imos quitarle da cara. Let's go. Bueno, que pode ter bigotes interesantes este. E aparte leva gafas, maravilla. Correcto. Ten un aire de Dinaf. Pero Dinaf sen fachaleco. Pero Dinaf non ten bigote. Dinaf tivo bigote. Eso ten unha rima que non vou facer en directo. Podes facer un rap se prefires. Bar. Sí, un rap. Dinaf, vas facer un freestyle. Tubular. Ahora que levo o chaleco debería. Hostia, que anarquista fulano. Maldito anarquista. No. Cojones. No, tío, non me vas a matar ao anarquista, joder. Correcto. ¿Qué cojones? Este se supón que é o malo. No, este é o bo. Mira, esto vai contra a miña religión, podes cambiar de misión. Pois agora me temo que xa non. Hostia, esta misión non a fixemos. Non me lembro. É que non sei que les fixemos aquela nova, verdad? Lembro do tío da neve, pero esta non o sei. But now it is turned the other way. Whatever happens, we must be strong. É que esta era a misión do tipo que estaba de franco tirador. Non Non nos podemos unir a él ou algo? Fago unha idea. Claro, quero unirme a ese tipo. Pero desgraciadamente, sendo un xogo dos Estados Unidos de América, penso que isto non podes facer. Como que non? No. Non vou facer isto. Hai que rolear aí al Caine. A min é que ese señor me debe unha partida, me debe pasta unha partida de póker, así que creo que o vou a matar. Non é personal, son só negocios. Business is business. A ver, canto ruido podemos... Vale, va a preguntar canto ruido podemos facer. ¡Hostias! Xa me dou por respondido. Ah, A ver. Por que agora disparo e queimo a xente? Pero que cojones? Non sei que carallo estou disparando. Que non os mato, que... igual estou un pouco no chan. Como que estás un pouco... Ah, sí, non te preocupes, outra.
Pero nada, esto penso que con... É dicir, merda, non pasa que podemos morrer. Fallamos a misión xa. Sí. Oh, que Sí. pena, fallamos a misión, non podemos matar ao anarquista, jo, que putada, tío. Alcaina, acabas de suicidarte ou algo? No. Correctísimo. Cousa lamentable, A frase non se pode ser. Bueno, agora cando o Dinamo lle dá listo, para variar, Ah, pero hai que dar esperanza. e así todos. El de barba me ha defraudado. Que va. É que estaba O lendo. contrario, amigo. O máis un anarquista italiano, rollo Sacco e Vanzetti, parece super cruel esta referencia. Vale, hai que facer un achegamento un pouco máis sutil. Mais? Mais que? My brother, liberty will be shackled at all cost. That Temos que volver a chafar todo isto. government works. I used to use this rifle Pois to pro fight vexo for non, them, porque but coes now que espazo it is intro non turned the veis. other way. Con Alt F4? Whatever happens, we Eu must dinlle a be salir co strong. grupo e agora teño roupa normal. Ah, que agora somos 3. Tedes que tirar dinamita, ves? Esa suerte sí que me gusta. Eu non vou matar a ningún anarquista, o sea... Así mate 500 maderos. Espera, por que teño a carallo non a carallo marrón? Que me cambiou o carallo? Pero se nos están vendo. Sí, porque había dous por aquí soltos. Ou máis de dous. De feito estou eu solo, non? Sí, claro. Vale, toma nota, non e o barco. ¡Hostias! Ah, bueno, é verdade, espera, este xogo... A colina, estamos indo por o sitio máis, non sei, máis absurdo. Hostia, xa estamos en vidas, Entendo, porque este señor aguanta varios días no crédito así gratuitamente. Bueno, me acaban de matar. Ah, me acaba de matar o objetivo. F. Que realmente o tipo ese igual se lle pode meter un tiro co francotirador a vamos antes. Sacastesme do grupo para que non entorpecera o proceso, que cabros. Diches a sair, ¿no? Denlle a sair co grupo. Oh, diches a sair do grupo. Oh. Vaya. Pois cando acabedes de matar ao anarquista metédeme no tinglado. Vou intentar xogar o póker mentras, a ver se consigo esta vez. Outra vez temos que escoitar a merda esta. Man, non se pode saltar esta puta mierda. Pois non, e a verdade é que é un pouco rayado. Is how government works. O mellor é que non pensaban que ninguén fora a palmar 3 veces esta merda. Now it is turned the other way. Whatever happens, we must be strong, amigo. Mira, aparte te pongo abaixo todo o rato, preguiza. Correcto. O mellor é o póker, claramente, pero... Non estamos longe do póker. Hostias. Aquí abaixo. Non, isto non é póker. É que teñen gardas apostados por todo o perímetro. Para ser anarquistas están ben organizados, entonces, non? Sí. Vamos a intentar atopar o póker. Que carallo está aí? Ui. Esta é unha aldea aquí, unha aldea de la América profunda, donde cara. Pero me acabo de disparar, non?
Pero vamos a... Ok, que me cae. Vale, pois temos un problema. Señor. Si, temos un leve problema, que estamos xogando este xogo e estamos facendo esta misión. Pode caer barranco baixo. A ver, Sí, a pregunta está... Visto así... No, pero... Vamos a ver, ¿dónde hai póker en este xogo? Sabes quen acaba de caer barranco abaixo tamén? Ti. Correcto. Oh Dios, pero que aparte non ven a través das árboles, tendo quinto pico, pero... Esta misión, quen carallo dice? O Crunch. A ver, en Annesburg hai póker, ¿no? En San Denis debería haber póker. Póker. Tamén. Sí. No sei falar. Ok, vamos a ver. Pero onde hai enemigos? Porque eu escoito moitísimos Sí, sí, a min estáme disparando todo o Cristo aquí. Hai moitísimos indios. Demasiados. A ver, señor. Él se queda quieto. No, xa vexo que no. Porque todos están hiper... What? A ver eso. Sí, pero que aquí hai outro un pavo, ¿no? ¿Cómo está aí? Abaixo de todo este huevo, Ah, bueno. Estou aquí onde Antón. No. Pero este tipo da camisa branca... Ah, este non é o obxectivo, ¿no? No, non é o obxectivo. Que coño? Pues me acaban de matar. Pero un tipo que recibiu varios disparos, sabes? Ese sí que estou con revólver, pero non me jodas. E que faz con revólver? Non o sei. Vamos a ver unha cuestión. Estou aquí nunha taberna... Pero non hai póker. A ver. ¿Cuál es la cosa? Fora. Pero me estáis disparando de aquí. Uf, é que hai a pila de enemigos e non sei nin onde. O enemigo non... É dicir, o objetivo non se acaba de morrer. Penso que sí, porque pon vai ata o objetivo. Sí, acabamos Seguro de que un matar. tiro, pero non estou seguro. No, sí, acabas de meter un tiro. Agora o tema é... Vale. Vale, hai un... Hai dous nas escaleiras onde está o objetivo. Sí. Pero non están a tiro aí. O sea, cabrón. Pero onde Vale, coño está? un fora. Nah, pero por aquí hai outro. Neste salón non hai póker. Cancelado. Pero estes cabalos que están bailando aquí o... Xa non. Non mates os cabalos. El vegano le llamaban, ¿sabes? O sea... Son de mentira. A mí non me mires. Correcto. Que había barriles estratégicamente colocados. Interesante. No posto que penso que veñen máis enemigos, non? Pois vamos cagando hostias. It's over cocksucker. Quen acaba de dicir iso? Un dos nosos personaxes. Venga, que estás. Onde estades que me subo? O sea, pero... Ah, vale. Isto é unha carga explosiva. Hostia puta. Pero quen está aquí? Pero... Cojones. Acabo de baixar este tío do cabalo. Lle metín 4 coiteladas. Bueno, 2 ou 3 coiteladas. E o tío non morreu. Ainda non pasaste esa misión. Non, pero casi.
Hostia, que non nos quedan máis vidas, Sí, eu por iso estou tirando. Non digo por Dinaf, que se acaba de suicidar. Tiña que ser, joder. E tiña que estar, e tiña que haber algún galeguiño preto do recén, o sea, en fin. Uf. Carallo de anarquistas. Después chegamos, cuidado que hai outro. Hai caquitas. Galeguiño, que tras? Vale, pues estamos preto. Eu flipo moitísimo coa vida que ten aquí a xente. Aquí a xente se llama cousa de asesinato. Parece que os perdimos. Si quedaba un por aquí, pero vamos, nada. Que hai unha tormenta. Podes coitar unha explosión ou como se di? Tormenta, non? Mima, pero esto estaba lonxísimo. Como é o tema. No pobo, na vira que está aquí diante. Non, lonxísimos non, pero bueno, xa sabes como é este xogo. Vai con calma. Mapa demasiado grande. Hostias. Que ven un inimigo aquí onde a min. Estánme rodeando entre dous. Oh. Bah, quedaron atrás. A mí estaba falando xente que non sodes vos. Dillo o teu Tinder. Vais un pouco machacón a música, non? Que eu, de verdade, que debín de quitarlle a música e non me din conta en algún momento para escoitarvos, porque non estou escoitando nada. Si, ademais xa leva un bo rato sonando a Sí, mesma. sí, sí. É que en bucle. Terén, ten, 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 terén, ten, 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 terén, ten, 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 terén, ten. E leva así como 5 minutos. Sí, porque creo que leva así toda a misión. Coño, gustou vos bastante a chegar, Ala, a tomar polo cu anarquista. Correcto, pues invitade aí a Alcaine que se una. Eu acabo de chegar a unha conclusión que é que o PvP sin poder rutear o morto non me motiva. O sea, pa que? Se non hai drops, nin... Sabes? Se non dropeas pasta, que sea, pa que me vou preocupar en matar a... Para facelo mal. En matar a un tipo. Pero non sei, tío. De todos os xeitos xa levamos 2 horas. Se queredes, podemos deixar aquí xa. Non sei se queredes facer unha última misión. Subinte de nivel. Hostia. Non falla. Hostia, que matoulle a cabalo. Pero o cabalo porque se morreu, se non te un cabalo. Invitastesme a ver, mierda. Espera, que estou revivindo a perdigón. A mí meteronme nun evento. Non me jodas, isto pásame por boa persoa.
Que a ver, os perdigóns incendiarios eu non sabía da súa existencia, pero me acaban de parecer maravillosos. Si, sí, perdigón incendiario. Perdigón chamase o cabalo, Dinar. Eu tamén foi incendiario, sí. Tranquilo, carallo, tranquilo. Dirá, Ok. reitero, que pensas? Que estás con o algo? Como que si penso que estou? Estou recibindo con- toda unha con serie Luke. de mensaxes destinadas a que envidie as armas dos demais, pero a verdad que no. En plan, fulanito matoute con tal arma, bueno, pues, Uf, eso é moi de Call of Duty, rollo... next. Non que me te mole a interesa, arma non? do inimigo para que así a marques. Sí, sí. Está patentado o sistema, de feito, patentou no Activision. Mm. Bueno, no, non sei se Interesante. ese sistema en concreto. Patentou un sistema que era un matchmaking especialmente diseñado para poñerte contra outros xogadores que tiñan armas mellores que a túa, de pago. Bueno. Agora creo que xa me podedes invitar. O que sea iso. Un bon momento. Como outro calquera. Ok, vale. ¡Ah! Quitei o sombreiro. Moi ben. E que queres conseguir con eso, Antón? Nada, simplemente practicar. É que a verdade é que a machada non se me dá moi ben. Teño que... Ah. Xa vexo xa. Vale, este non éramos, joder. Este señor viña aquí todo emocionado con súa skin de pro. É que, a ver, de entender que todos somos iguales ante unha machada. Correcto. Mira, non me dirás que non ten unha skin guapa este señor. Nada, aquí non hai póker. Outro día máis sin ir ao póker. Outro día podía xogar o póker e quixeche mataros a todos. Non puide porque pedíame $25 e non tiña $25. Entonces vou ver, bueno, se mato a todos darame $25. Jaja, no. E tiñan como 30 céntimos entre os 4. E foi Penso todo que o tipo terrible. está aquí en plan... Se puxo en defensivo para que non ataque. Sí. Parabéns. Como Antón. mataches igualmente? Xa lle fixeches bullying a alguén que probablemente xa menor de Presentou. idade. Está intentando Bueno, xogar a ver, o este xogo xogo, máis de Zaoi pasalo tamén non ben. me mires. Presentou Carlos contra Antón. Xogo máis de 18. Se é menor de idade, está xogando sen a supervisión dos seus pais. Fodas. Bueno, a ver, se está xogando a esto, eres o menor dos problemas que ten este xogo, é verdade. A ver, onde hai póker, por favor? Solo quero Pero xogar bueno, nós non íamos póker, deixar o tío. directo todo isto. Non o sei. A ver, podemos tamén deixar o directo. Se busca a Mosiño como sen vida. What? Hostia, xa empezamos outra vez. Pero por que me están agora buscando a xente? Pero por ¿Cómo? que temos que matar a Mosiño? Pero Non por entendo. que agora... Por que agora me están buscando a mí? Non. Sobrevivo aos cazarrecompensas, Matar a Mosiño, puxe eu deles. quero, non porque son modi. Pero por que agora están me persiguiendo a mi xente se non estaba facendo nada? Por que hai unha misión de E ti matar que a te Mos? pensabas? Que non vin que mataches o meu cabalo? Hostia, matoute o... Ai, la hostia. Ai, que nos matou o tipo de antes co rifle. Vale. Tipo está campeándonos. O tipo de antes veo a vingar. Claro, pero a cuestión é que por que hostia se Antón é o que está reventando xente inocente, agora me buscan a min. Maravilloso. Porque tes recompensa e cada X tempo poden vir os... Pero... Ui, Poden vir os outros Vamos, xogadores. buscar recompensas. Non, non, non.
Ah, este o tipo coa skin. Vale. Onde está? Aquí onde estou eu. Está metido aí nesa casa. Haberá póker aquí. Conseguirei a miña quest. Acabar a miña quest de póker. Sí, veña, que me estás contando? En que momento te zafas aquí? Acábate de ¿Pero qué atar como a mí. cojones? A ver, estou spameando o botón a saquísimo e o tipo me estás dicindo... A ver, vamos a ver. Pero que cuítame a vente. ¿Qué mierda es esta? Vamos a ver. Antón, ¿qué? ¿Estás probando tu propia mencilla o qué? No, pero que no me deis. Es decir, esto non é un rollo de spamear. Esto non funciona. No. Mantendo non podo. E spameando non podo. Eu non me podo liberar disto. A mí... Antes cando me fixo Dinav era un quick time event de spamear, pero agora non me deixa. No, pero él ten outra movida. Non sei o que, pero... Parece que non hai póker aquí tampouco. Se hai unha mesa de póker, Non sei, pero non me meter un tiro ao longe. hai unha mesa de póker preciosa, pero nadie está xogando póker. Ou incluso de blackjack. Ahora nos estamos vengando deste señor. ¿Y por qué está cazando mos este señor? Non sei, pero está me dando un papelo. Non sei exactamente como chegar ata él. Matoume. ¿Qué carallo? Está arriba, no... ¿Dónde estás ti? Por aí, para a parte de arriba. A mí agora non me deixan presentar cargos. E agora non sei onde saiu, matei, non? Por aí, verdad? Hostia, eu saín en San Denis. Así que agora sigue estando recompensa. No, o sea, cobraron masa. O sea, me quitaron 7 pavos. Bueno, pois, se queredes o deixamos por aquí. Xa son as 8. Sí, vamos a deixar por aquí. Comezade co spam, esas cousas divertidas. De arriba cara abaixo. Alcaine. Alcaine barra baixa en Twitch. Sí, probablemente farei directo a Fingo. Hai que acabar o Estaba estado xogando. xogando. Unha bomba mentre copiaba o link. Estou xogando ahora mismo Unsighted e acabarei no en breves. Seguinte. Veis, me queredes seguir, a miña cara deixo por aí polo chat. Ou cousas varias. Non sabería definir o conxunto de cousas que probo, pero bueno, a ver se mañá comezo Beyond Two Souls, se non me dan ganas de pegarme un tiro co xogo de David Cage. Correcto. Pois nada, eu nun momento determinado da miña vida fixen cousas nunha canle se chamaba Galician Gamer e esa canle onte foi. Entrou oficialmente en parón. Así que pois agora farei cousas pola miña conta e xa cando as faga, pois xa saberedes o que fago. Porque de momento non... Pois ainda... Digamos, ainda está o cadáver fresco, ¿no? Que se diría. Hai un bonito duelo entre Antón e outro. A ver quen vai ta quen. Sí, xa o vexo, xa. E pola miña parte, vémonos mañá ás 10 para rematar Brambou. Execución sumaria. No. Así que, moitas grazas a todos por vir estar por aquí un ratiño connosco. Sede felices. Bueno, vou a ver se hai alguén a que lle podamos facer unha raid. A ver. Emitiendo. Que está preto de Dinav. Sí, me está vendo.
14, 14... Ah, Aí, pues vamos a facer unha reiza. Eu son Marta. Ah, ese era un civil. Pero que carallo... Ah, que me estaba chocando contra unha madeira e non estaba ben. Así que... Quedades con... Eu son Marta. E de novo. Moitas grazas a todos. E estas cousas que se din. Deica. Leica. Deika. Deca.